presentación dos novos fondos que operou, que podemos decir que este ano Carballiño vai pedir dos 527.000 euros diferentes obras, como son millora de instalacións deportivas, milloras no rural, milloras no Parque de Carballiño, milloras nas vías e infraestructuras do casco urbano de Carballiño en diferentes vías, e milloras tamén en todo o que en total son, xa vos digo, 527.000 euros, son nove obras diferentes que contamos que, dar as gracias á Diputación pola colaboración, contamos que vayan todas e que salgan ben e que vaya para diante todos estes proxectos que temos. A visita pois de vida e unha visita especialmente agradable que facemos hoxe a segunda poboación da provincia, é moi importante. Estamos dentro dun concello moi dinámico, dun concello en constante crecemento, xa supera os 14.000 habitantes e ademais cunha proyección pois moi positiva, moi importante, e lóxicamente cando en todo caso, pero cando esa proxección é tan importante, as administracións temos que estar ao lado deles, non? Estamos, hoxe vamos a visitar concretamente as melloras nunha infraestructura deportiva como é este pabellón dos deportes Paco Chao, e logo tamén un emblema do Carballiño, o parque, efectivamente, onde está programada investimentos por parte tamén da Diputación, e estas son dúas mostras. Os que estamos ao frente do goberno na Diputación somos todos alcaldes, e como somos todos alcaldes, sabemos cales son as necesidades, sabemos cales son as dinámicas dos concellos, e o que queríamos é precisamente ter un sistema de financiación suficiente, un sistema de financiación que nos permita efectivamente autonomía en canto ás decisións de inversión, que se elijan as obras efectivamente como o concello máis necesite, con a máxima libertad e tamén con tempo, é dicir, planificación suficiente. Acaban de decir xa as obras que se van a facer, ou que o concello vai a propoñer que se fagan, de máis de medio millón de euros. Nada que decir sobre o que van a propoñer, salvo que incumpliran, que é imposible que incumplan porque é moi laxos os criterios, as condicións da subvención. Por lo tanto, eles saben xa desde decembro o diñeiro que van a ter, agora en xaneiro propoñen exactamente o que van a facer e teñen todo o ano para executalo. E teñen todo o ano para executalo eles, para propoñelo e executalo, para contratalo cando eles consideren oportuno. Iso é fundamental na xestión de calquera administración e na xestión de calquera concello.